gafas podría, podría referirme a que o goberno do Pontevedrés, Mariano Rajoy, introduciu no Código Penal a figura da prisión permanente revisable, que é un eufemismo para falar de cadea perpetua. É que coa prórroga, é que con esta prórroga que se lle concede a ENCE por 60 anos, acaba de condenar a 83.000 pontevedreses a cadea perpetua. Poderíamos lembrar que estamos falando dunha empresa que xa foi condenada, que xa sufriu a condena por delito ecolóxico. Pero estaríamos de todas maneiras centrando o foco na contaminación e estou farto de darmos sempre a mesma lección e creo que agora debemos pasar á seguinte lección do libro tamén. Que non se esqueza a lección da corrupción. O pontevedrés Rajoy é presidente dun goberno sustentado por un partido que él tamén preside. E, por tanto, o pontevedrés Rajoy, o xefe dos xefes no goberno e máis no partido. Por lo tanto, xefe dunha lista de políticos na que están, por orde alfabética, Luis Bárcenas, Carlos Fabra, Francisco Granados ou Jan Malatas, que comparten o mérito de teren estado ou de estaren aínda no cárcel. Nesa lista, hai que incluir tamén políticos na que están por orden alfabética, Luis, sí, pero bueno, vos non entendes, por si non se sabe. Na que están Luis Bárcenas, Carlos Fabra, Francisco Granados, Julián Matas, que xa pasaron polo cárcere ou que algúns deles mesmo seguen no cárcere. En esa lista tamén hai que incluir a Rita Barberá, a quen por alguna razón que podemos sospeitar están o señor Rajoy Teima en aforar e a Rodrigo Rato e a todos os tesoureiros do partido desde Rosendo Naseiro ata a actualidade. A lista inclúe ademais operacións policiais ou suizos como en Mallorca, Palmarena ou Nos. En Valencia, Gürtel, Brugal, Taula e tamén Nos. En Madrid, Caixa B, tamén Gürtel ou Operación Púnica. E mesmo en Ourense hai unha operación pública con B, cunha oferta de emprego na que as probas son de cintura para baixo. En Galicia teñen, ademais, as operacións Pokémon, Pikachu, Campeón, Carioca, Orquestra e Patos. E resulta que o goberno dese partido, en 2013, aprobou unha contrarreforma da Lei de Costas que abría a porta a ampliación de concesións como a de ENCE, co pontevedrés Mariano Rajoy como presidente e o señor Arias Cañete de ministro do ramo. Por certo, o mesmo Arias Cañete, cuxo nome sae a palestra no caso Aquamed, con indicios de millóns de euros públicos desviados. A prórroga de 6 décadas máis chega despois de que ENCE fose privatizada totalmente en 2001 co señor Aznar de presidente, o señor Rajoy de vicepresidente e Rato de ministro de Economía. Sabendo daquela que a concesión en virtude da Lei de Costas de 1988 remataba en 2018 e os compradores pagaron con ese horizonte de actividade que remataba 17 anos despois da compra, pagaron daquela 230 millóns de euros e xa era un prezo de saldo. Por que se di isto? Suavemente na década actual ENCE xerou recursos en 2010 por 57 millóns de euros, en 2011 por 46 millóns de euros, en 2012 por 21 millóns de euros e en 2013 por 40 millóns de euros.
no ano 14 declararon perdas, justificadas por la reforma energética. E agora acaban de declarar no balance de 2015 os beneficios de 50 millóns de euros. A ese ritmo de 40 ou 50 millóns de euros ao ano, un calcula o que pode dar de sí a vaquiña durante 60 anos máis, é a pesta. É a pesta e nunca mellor dito. É doado botar a conta mesmo para os de letras. 40 millóns ao ano durante 60 anos suman 2.400 millóns de euros. E pódese aducir que haberá investimentos, pero tamén se pode retrucar que mellorarán a conta de resultados, mellorarán os beneficios da empresa e esa cantidade mesmo pode ser moito maior. Con Arias, Cañete e toda esa tropa, incluídas as portas giratorias polas que entraron no Consello de Administración de ENCE, señores, a señora Isabel Tocino, que foi ministra de Ambiente, e o señor Carlos del Álamo, que foi conselleiro de Ambiente na Xunta de Galicia, a pregunta que cabe facerse é quen leva aquí o 3%. A Marea sabe que non estamos no ámbito diplomático e que a declaración do señor Rajoy como persoa non grata ten un alcance limitado, simbólico, testimonial ou moral. Pero non debe ser pouca cousa ese alcance, algunha relevancia semella ter a xulgar pola expectación que causou a introdución deste asunto no pleno que se celebra a Corporación de Pontevedra. Custa pedir o repudio para ninguén, pero que é o máximo responsable dun goberno que acaba de facer isto contra 83.000 veciños justifica que desbotemos a nosa tendencia natural a sermos agradecidos. Como calquera cidade da nosa dimensión, cando un veciño ocupa responsabilidades altísimas, o normal na despedida delas, ese semella ser o caso agora, cun señor Rajoy que está en tempo de desconto, o normal é que esa cidade que tenga ese veciño ocupando esas responsabilidades altísimas e lle agradeza os servizos prestados con honores, nomeando o fillo predilecto, entregándolle a medalla de ouro ou dedicándolle unha rúa da cidade. Pero o final que merece o señor Rajoy polo que acaba de facernos é estoutro. Para que o saiba, aínda que non teña consecuencias jurídicas nin administrativas, que non se preocupe, cando volva o Caloret seguirán agardando no baile de gala peregrina no palco da Praza de Touros. O fume do seu puro faralle só mal a el mesmo, mentres o fume de ENCE seguirá castigándonos a todos nós durante outros 60 anos. Digamos que xa nos castigou, que o señor Rajoy xa nos castigou moi por riba das nosas posibilidades. Marea Pontevedra entende que o señor Rajoy gañou a pulso o noso repudio e por iso pedimos o voto a favor para esta moción que pensamos que debe ser votada conxuntamente con os compañeros do Partido Socialista. Moitas gracias. Moitas grazas. Por favor, moitas grazas. A Lei do Goberno 50/1997 di no artigo 21.3: el Goberno en funciones facilitará el normal desarrollo del proceso de formación del nuevo Goberno y el traspaso de poderes al mismo, y limitará su gestión al despacho ordinario de los asuntos públicos.
absteniéndose de adoptar, salvo casos de urgencia debidamente acreditados o por razones de interés general cuya acreditación expresa así lo justifique, cualesquiera otras medidas. Estamos falando dunha decisión de prorrogar a permanencia de ENCE a beira da Ría de Pontevedra por 60 anos máis. Non estamos falando dun período de transición que pudese implicar prorrogar esa permanencia un ano, dous anos, un mesmo cinco anos. Estamos falando de 60 anos e do que iso significa para varias xeracións de pontevedreses que xa tiveron que tragar previamente con outros 50 anos de presenza desa empresa aí. Sobre o que dicía o portavoz do Partido Popular desto de declarar ou non declarar non grato a Mariano Rajoy ou a calquera outra persoa. Eles mesmos, no ano 2010, que non hai tanto diso, votaron a favor e saiu adiante no Concello de Fene, que presidía un compañero esta corporación, por certo, a favor de declarar persoa non grata a Rodríguez Zapatero. E votaron a favor no ano 2013, que é a iso dous anos, no Concello de Vigo, de declarar persoa non grata a Joaquín Almunia, que era comisario europeo. Por lo tanto, teñen distintas varas de medir. E non lle gusta que en Pontevedra sexan eles os que reciben a censura e o escarnio merecidísimo da representación política dos pontevedreses a través do acordo plenario que supoño vai adoptar esta representación aquí agora. Falaba tamén de a folla de servizos prestados por Mariano Rajoy en máis de 30 anos de vida política, exercendo responsabilidades executivas, primeiro na Diputación, despois na Xunta e despois no Goberno, e incluía aí unha serie de cousas, Plan Urban, Comandancia da Guerra Civil, etc. E tamén a 57, que por certo é unha desfeita ecolóxica que se está perpetrando agora mesmo no Concello de Pontevedra. Estamos falando aquí dunha desfeita ecolóxica que nace dunha orde ministerial dun réxime dictatorial no ano 58, pero agora, en pleno ano 2016, se está perpetrando outra e sería conveniente paralizar isto antes de que se chegase a lamentación por todos os pontevedreses disso. E outra cousa que tamén me extrañou do portavoz do Partido Popular é xa vin na prensa estes días que nos tildase de titiriteiros os que vimos a este pleno con esta proposta. A mí pareceme que a de titiriteiro é unha profesión dignísima e desde logo moito máis digna, moito máis digna que a de mangantes, que son os que convertiron a sede central do Partido Popular nunha delegación da cova de Alibaba. Chamarnos titiriteiros enlaza tamén claramente co pensamento clasista que nuns artigos publicados no Faro de Vigo amosou o señor Mariano Rajoy. Nun deses artigos di, defendendo a desigualdade dos homens e das mulleres, todos os modelos que predican a igualdade de riquezas, aunque se llamen a sí mismos progresistas, constituyen un claro atentado al progreso, porque contrarían y suprimen el natural instinto del hombre a desigualarse, que es el que ha enriquecido al mundo y elevado el nivel de vida de los pueblos. En un segundo artigo insiste y dice: la igualdad implica siempre despotismo y la desigualdad es el fruto de la libertad. Bueno, é evidente que utilizar a palabra titiriteiro para insultar a alguén implica creer na desigualdade e implica seguir esa línea de pensamento. Finalmente, sobre os resultados electorais,
Pois na última cita do 20 de decembro e nas citas anteriores, é evidente que o Partido Popular colleitou un resultado que non lle permitiu alcanzar os seus objetivos. No Concello de Pontevedra gañou en 105 mesas, pero en 29 mesas, por exemplo, a primeira forza máis votada foi a Marea, que agora ten a posibilidade de formar parte ou de condicionar un goberno que levará para ser efectivamente un goberno do cambio e de progreso ao compromiso de revogar esta prórroga a ENCE por 60 anos. Ou se revoga esa prórroga ou o compromiso dun goberno de cambio e dun goberno de progreso non será. E finalmente, xa, para rematar, dicir que independentemente da declaración que hoxe se fai aquí reprobando a un veciño por algo moi forte que acaba de consentir de facer, que é machacarnos por riba das nosas posibilidades, hai esta vía da reprobación, pero continúan abertas as vías da movilización social e as vías institucionais, e mesmo desde o Concello de Pontevedra invitaremos desde este grupo municipal a que tamén tomemos as nosas propias posibilidades de actuación, onde despois de confirmar que non existen as licenzas de ENCE, del NOSA ou a EDAR, tomar as medidas disciplinarias que compre e mesmo as máis severas. Moitas gracias.